O Pleno do Parlamento de Galicia aproba por unanimidade unha moción para lograr a igualdade salarial entre homes e mulleres. A moción presentada polo Grupo Parlamentario de Marea reclamaba que no ámbito galego se considera un objetivo de cara ao 2020 conseguir a igualdade salarial efectiva entre homes e mulleres. Na moción solicitaban que o Parlamento galego inste a Asunta de Galicia a dotar varias medidas. Por unha parte, convocar por mediación do Consello Galego de Relacións Laborais a patronal e sindicatos máis representativos no seu ámbito territorial e sectorial para promover que na negociación colectiva do ámbito galego se considera o objetivo acadar en 2020 a igualdade salarial efectiva entre homes e mulleres é solicitar ao Goberno de España unha lei de igualdade retributiva entre homes e mulleres que garanta de forma real e efectiva a retribución para o desempeño dun traballo de igual valor, removendo todos os obstáculos de acceso, formación, promoción, conciliación que o dificultan.